Bueno, aí a Xunta de Galicia, que a Federación Galega de Comercio e a banca, que un dos impulsores foi o elixido para poder facer a parte económica. Xunto cas asociacións, tuvemos diversas reunións con eles, vimos que era unha, o SEO, sobre todo a Xunta foi a que viu, que era unha oportunidade para incentivar as ventas no comercio local de proximidade. Ao final, despois desta pandemia, quedamos moi tocados, está o comercio, o texido empresarial comercial, neste caso, moi tocado, é unha forma de impulsar e incentivar un pouco as ventas. Iso era para beneficiar o comercio. Eso é, o que destinaron foron sobre 10 millóns de euros, son 330.000 clientes. Eso para toda Galicia. Para toda Galicia. Por eso, desde cada asociación, imagino, o que nos está interesando é que os nosos clientes pidan este bono desconto, que son 30 euros. Entón, por eso estamos facendo as campañas desde as tiendas e desde a propia asociación para axudar primeiro as tendas que xa están adheridas a este sistema, que son 66 hasta ahora aquí en Berín, que trae unha aceptación moi boa, e despois tamén os clientes axudarlle desde as propias tiendas ou desde a propia asociación a baixar ese bono regalo que son 30 euros. Hai un prazo de inscripción para os comerciantes que remata o próximo día 15. Efectivamente. Como pode facer un comerciante para adherirse a este bono activa comercio? Pois importante entrar na páxina de bonoactivacomercio.gal e aí aparecelle comerciante. Bueno, este vale para os dous, porque vale para o cliente para ter o propio bono ou para o comerciante. Entón, rexístrase, pon rexistrarse, ten que cubrir unha serie de datos. É importante que teñan en conta o número de conta e o epígrafe, é das partes que máis se nos está complicando, porque a veces os epígrafes non o saben, teñen que chamar os xestores, pouco máis, cubrir os datos xusto da súa empresa, baixar unha pequena aplicación, que despois xa tería no móvil sempre, é moi intuitiva e é moi fácil a hora do traballo, é un poquinho enfarragoso, por así dicilo, o que é a instalación, que tamén nos teñen a nosa asociación que nos chaman para poderlo axudarlle a facelo, e é fácil. Despois, na hora do todo co cliente, é moi rápido. É unha aplicación que, según lle dá o botón, pon a cantidad o importe que sea. Queremos recordar que entre 30 e 50 euros descontanselle 5 euros, de 50 en adiante, inclusive o 50, descontanselle 10 euros. Esos son os baremos de compra. Esos son os baremos de descontos. Efectivamente. A tenda o que fai escanea o código que lle traia o cliente, pon a cantidad de importe de compra e xa lle pon automáticamente importe de compra, desconto do que sea e total a cobrar. Valida e acabou. O sea, eso leva 10 segundos, é inmediato. Automático ese desconto. Efectivamente. A tenda recibiría ese diñeiro, por o que falamos que a Xunta nas reunións que tuvemos, non queríamos que se nos alargara os cobros para as tendas. Entón, casi nos garantizaron sobre unha semana de días que se faría efectivo ese retorno dese diñeiro. A Xunta tardaría entre 7 e 10 días. Bueno, neste caso sería a banca, que é a que tramita todo, o que tardaría en mandar o diñeiro da Xunta a cada establecemento. Eso farían barridos de, supoño que cada semana, de días. Cada bono, contabasnos que son 30 euros de desconto. Sí. Teñen validez? Cada bono é personal cun DNI e un nombre. O que fan cos bonos, eses 30 euros, pódense canxear en descontos de 5 euros e de 10, según a compra que fagan. Teñen a limitación, son de 3 meses, ahora mesmo non me acordo xusto se é o 3, creo, sí, o 3 de agosto é cando acabaría esta campaña, terían os 3 meses para poder canjear ese diñeiro. Ao final é algo importante para o consumidor, porque se aforra 30 euros, sempre é un aliciente a hora de comprar, que tú cando vas e compras algo de 50 euros e de repente pagas 40, pois está ben, e está favorecendo o comercio. Esa é a finalidade desta campaña. É un diñeiro, efectivamente, é un diñeiro importante que é real, o sea, é unha cousa que é momentánea, o sea, que no acto, creo que debíamos de aproveitala, tanto os clientes, é unha forma de tamén axudar o comercio local, que é importante. Porque precisamente eso, ese diñeiro, por moito que se lle desconto ao cliente, segue quedando
Efectivamente, neste caso non é que asuma como outras campañas que facemos o esforzo tanto a asociación, os propios asociados que aplican descontos en detrimento da súa empresa, ao final os negocios xa están como están, se sacamos máis recursos, pois cada vez vamos a pior. Esta é unha forma de vender como tiña que vender o comerciante e o cliente ter o seu desconto, que iso é unha cousa importante, sí. Hai moitos locales adheridos xa, con moita oferta de distintas Pois modalidades, de todo. 66 xa hoxe. Temos 66. Isto, como che dicía antes, cando se escriben, dependen os epígrafes. Os epígrafes é o de actividades económicas. Prácticamente entran todos os que estuveron pechados. Prácticamente. Entran todos os establecementos. Imagino que están debidamente identificados, non? Creo que traes Si, traen unhas pegatinas. Son as que encontramos nos escaparates, por exemplo, efectivamente. Este é o identificativo de cada establecemento que está adherido. Falando dos epígrafes, si é verdad que hai algúns que eses epígrafes tuveron que modificalo ou solicitar outro epígrafe para poder entrar, porque é o que sale no DOGA, hai unha serie de epígrafes e tens que pertenecer ese. Pasounos algún caso, de feito, un caso que creíamos perfectamente, de feito, competencias dil están dentro, pero non pudo entrar por culpa do epígrafe. Pero, bueno, son casos moi puntuales, o normal é o que conocemos todos por comercio, todo tipo de comercio, desde o que sea, de floristerías, de peluquerías, entran todas as ramas, hai infinidad de ramas. A última pregunta, xerente da Eber. Un cliente que nos estea ahora mesmo vendo e escoitando, que lle surxa a dúda, pode acceder un mesmo cliente a varios bonos? No. Cada cliente con ese CIF o CIF non, o DNI e o nombre e apellidos é único de 30 euros e só pode facer unha vez. Se o pode facer a unidade familiar que sea maior de edad, quen queira. Sempre estamos aproveitando os novos que lle axuden a xente máis maior, que lle costa un pouquiño, que ten máis dificultad a hora de baixalo, de baixar esa aplicación, non de uso, porque despois o uso só lle teñen que dar o botón, pero que lle axuden. Tamén estamos desde a asociación ou das propias tendas, para o cliente que teña moita dificultad, pois axudamos. Eso estamos. O que nos interesa é que, neste caso, estamos falando de Verín, que nos quede o diñeiro en Verín. Obviamente, xa hai 330.000 clientes en toda Galicia, de nada vale que nos teñamos as pegatinas que facamos o desconto se os nosos clientes non teñen os bonos. Por sentido común. O sea, igual que estamos facendo nos, falan en todas as localidades. Cada un vai tirando un poquinho para a súa casa ou intentamos promocionalo de alguna forma nas nosas zonas, para que a xente o sepa, que se entere, que non pase casi desapercibe, porque é unha oportunidade boa. Eu creo que é boa para activar o consumo e aforrar a xente o diñeiro.